É tradicionalmente unha das asignaturas con peor fama nos centros escolares e, sen embargo, as matemáticas constituen hoxe por hoxe un dos sectores con máis saída laboral e claras aplicacións prácticas. Hoxe en Santiago presentáronse 3 proxectos galegos nos que esta ciencia se converteu en ferramenta imprescindible para as empresas. Cristina Pérez. Calcular rutas de escape nun incendio forestal, o número de avións que poden participar simultaneamente na extinción ou medir o perímetro e os focos dun lume. Todo iso e máis é posible grazas a un algoritmo desenvolto por investigadores galegos que xa se está aplicando na nosa comunidade. Trátase dun dos proxectos de éxito presentados en Santiago no que traballou María José Ginzo. A partir de imaxes térmicas que recollen as aeronaves, pois nós somos capaces de detectar o perímetro dun incendio, o frente de llama, os focos secundarios e incluso outros puntos que chamamos puntos quentes, que en algún momento poden chegar a ser frentes ou focos. Unha ferramenta matemática para controlar o calado dos buques no porto e outra centrada na optimización enerxética dos procesos industriais completan a terna de proxectos estrela presentados hoxe, pero na xornada celebrada na Facultade de Matemáticas tamén se fixo público un informe sobre o impacto socioeconómico deste tipo de investigacións. A conclusión é clara: cunha aposta decidida en máis investimento público, o noso país podería ser unha potencia matemática. Peregrina Quintela, directora do Instituto Tecnolóxico de Matemática Industrial. Seguro que a muchos les va a sorprender que si se tiene en cuenta no solo el impacto directo, sino también los efectos de arrastre de ese impacto, pues llegamos a niveles similares a los que puede tener el sector del turismo en nuestro país. Por ejemplo, solamente de impacto directo, pues hay más de 1 millón de empleos relacionados con las matemáticas directamente. Cun investimento varios puntos inferior á media europea, a produción científica galega é superior en calidade. Por iso, os matemáticos demandan unha aposta clara da administración polo I+D+I para mellorar a economía.